O meu nome é María Mayor Pita Fernández de Cámara, son filla de Simón Arnau e de María Pita, máis conocida por todos como María Pita. E nací no ano 1560 na Coruña. Meus pais tiñan unha pescadería e eu axudín a meus pais hasta que tiña 21 anos, que conocín o meu primer marido, porque ainda que eu pensei a miña historia amorosa é moi larga, e casei con 21 anos. O meu primeiro marido foi Juan Alonso de Rois, era carniceiro, tiña 2 casas, fincas, o sea, o tipo era pudiente. Entonces levábamos unha vida ben, tuvemos unha filla e xusto ao ter a filla el morreu, quedei viuda. Pois malo, pero naquelas épocas estar viuda era moi duro, cunha filla. Entón, volvín a casar de segunda, esta vez con Gregorio de Rocamonte, que ademais tamén era carniceiro, como non. E levábamos unha vida tranquila, na Coruña, pois co traballo. Ben, ata que o 4 de maio de 1589 os ingleses invadiron a Coruña. Aí empezou a desgracia miña. No momento do ataque a Coruña, o Castro de San Antón non estaba aínda acabado para recibir a primeira embestida das tropas inglesas. E tivemos que instalar os cañóns de algúns dos barcos que se refuxaban na cidade, pero non foi suficiente. E os ingleses conseguiron desembarcar cerca da cidade, dando comezo ao asedio. Tras un ataque conxunto por terra e mar, as tropas inglesas adentráronse no primeiro perímetro de intramuros da cidade e morreron centos de coruñeses. Outros subiron á parte alta da cidade para refuxiarse dentro das murallas. No asalto minaron uns dos cubos da muralla, cerca do convento das Bárbaras, e os soldados apuntalaron a muralla de tal maneira que cando os ingleses a fixeron explotar os escombros, en vez de ir cara ao interior, foron cara a eles, sepultando a dúcia de soldados ingleses. Os tercios vellos españoles que estaban resguardados ao extrarradio fixeron un ataque rápido, no que morreron 600 ingleses. Aproveitando a situación, as mulleres apuntalamos a brecha das murallas coas vigas e empezamos a tirarlle pedras aos ingleses. Nesto, dispararon ao meu home e mataron. Eu cando vi no chan, gritei e dixelle: "Non! Home, non máis, eu aguento ñugar! Que teña honra, que me siga! Vamos!" Os poucos soldados que quedaban coa axuda das mulleres fixeron unha carga desesperada. O abandeirado era irmán de Francis Drake. Isto desmotivou a tropa inglesa, que aínda tiña 12.000 homens, pero ante a chegada dos reforzos españois, retiráronse. Xunto coas mulleres da Coruña, axudín a curar os feridos e enterrín ao meu home. Despois da morte do meu home Gregorio, a miña vida volveu a ser un pouco difícil. Pero, dali a 4 anos, voltei a casar outra vez. Esta vez con un mariño andaluz que era capitán dun navío que traía armas para a flota que tiñamos aquí na Coruña. Pero tampouco tuve sorte con este, porque aos 2 anos morreume de servicio cando acababa de ter a outra miña filla e voltei a quedar viuda outra vez. E así botei 4 anos con problemas, porque coidar 2 fillos, 2 fillas soa era duro, e ainda por riba tuve un problema que lle tiña alquilado unha casa, das que tiña un tal capitán Peralta, que menudo o capitán que era.
non se me vou cobrar o chisme, non me quería pagar os alquileres, quero votar e non me acusa de asesinar, de querer matalo. Madre mía, e me estuve na cárcel uns meses. Mandaronme para a cárcel e ao pasar o xuicio colleron e desterraronme da Coruña. Pero eu non me quedei parada. Marchín a Madrid xunto ao rei Felipe II e dixenlle todo o que me estaba pasando. Dixenlle que quería un amparo polo que me estaban facendo. É unha recompensa por haber defendido a Coruña como a defendín. O rei escoitoume e voltei para a Coruña con un permiso especial para transportar mulas a Portugal con un sueldo de alférez. Ben, voltei a casar outra vez de novo. Esta vez un escudeiro real da Audiencia de Galicia, un tal Gil de Figueroa. Pero este tiña unhas ínsulas que, cuidado con ele, fíxome firmar un papel antes de casarme dicíndome que se me volvía a casar outra vez perdía toda a herencia que me podía quedar. E casi non, pois nada. Pero tampouco tuve moita suerte porque tamén morri. Non pude volver a casar, que sea... Pero deixoume 2 fillos, Xoán e Francisco. Con problemas tamén, porque como quería quedarse co coto de non sei quen, co coto de non sei que máis, pleitos pa min. Pero bueno, eu mentre estuve casado con el, volvín a Madrid xunto ao rei, e volvín a cobrar máis cartiños, e a levar unha vida máis ou menos ben. Morrí no 1643 con 77 anos. Eu quería me enterrar co último marido que tuve, pero non saben onde estou enterrado de momento. Como vedes, a miña filla non foi nada fácil, pero con forza e valentía logrei facerme valer e ser reconocida nun mundo onde os homes, onde as mulleres non tiñamos moi difícil, converténdome nun símbolo